300 trampas made in Ribadumia para loitar contra a avespa velutina. Detrás delas está un grupo de usuarios da residencia Domus Vida, localidade. Foron elaboradas no marco dunha iniciativa en defensa do medio ambiente impulsada polo propio centro. Hoxe entregaronllas ao Concello para que as instale por todo o municipio. Quixemos aí unir esas dúas ideas, non? A idea de colaborar co Concello, cuidar do medio ambiente, da biodiversidade, sabendo que agora temos, por desgracia, esta abella asiática que a todas luces é moi perjudicial para o noso medio ambiente. Ademais, con esta actividade, os usuarios da residencia puideron reutilizar parte dos refugallos plásticos que xeran no seu día a día. Parte dos residuos que generamos plásticos no noso día a día, podíamos combinar perfectamente estas dúas ideas para facer unhas trampas, non? As trampas xa están en mans do Concello de Ribadumia. A partir de mañá van comezar a instalalas para evitar novos niños e previr así a propagación da especie. De alguma maneira nos axuda a que eses posibles nidos que poidan estar introducidos aquí neste concello se poidan minimizar e se poidan reducir, que en principio é o obxectivo fundamental, non? O alumnado do Colexio Julia Becerra Malvar tamén está implicado nesta causa. En colaboración con Protección Civil vais encargar de distribuir as trampas. Coa compañía de Protección Civil iremos co alumnado nos diferentes puntos e axudar, creo que tamén vai vir algún usuario, non? Para explicar un poquinho en que consiste todo isto e colocar con eles as diferentes trampas. O ano pasado, tan só no Concello de Ribadumia retiráronse 350 niños de avespa velutina.